E pasamos agora a falar da programación cultural para os próximos días. Esta mañá presentouse o concerto da Orquestra de Cámara Galega que terá lugar no Templo da Veracruz este próximo venres e que será o primeiro do ciclo Xacobeo en Cámara. O Carballiño, en concreto o Templo da Veracruz, será a primeira parada do ciclo de concertos Xacobeo en Cámara, que foi presentado esta mañá. A actuación da Orquestra de Cámara Galega será este próximo venres ás 9 da noite no Templo Carballiñés e comezará así unha xira por bens de interese cultural de Lugo e Ourense. Falounos máis sobre este concerto o director da orquestra. Para nosotros es un verdadero placer, yo como director de la Orquesta de Cámara Gallega, poder hacer un ciclo al que teníamos muchísimas ganas de intervenir, porque siempre hemos tenido en nuestro gen llevar la música clásica y sobre todo la música de autoría gallega por todos los rincones de Galicia, y más si unimos el patrimonio histórico, en este caso el de Carballiño. Y además para mí, especialmente como director, me hace muchísima ilusión, lo comentaba antes con el párroco, el poder empezar este ciclo en este templo, porque soy un fan incondicional de Antonio Palacio. Siempre he sido un fan de este arquitecto y me encanta esta grandísima obra que yo creo que tiene que ser conocida a nivel mundial. Y bueno, pues invitar y reiterar que el viernes a las 9 de la noche estaremos haciendo un concierto gratuito para que la gente pueda disfrutar de grandes compositores de la música clásica, desde Grieg a Holst, pero también al que consideramos humildemente el compositor más importante que ha tenido Galicia en la historia, que es Rogelio Groba, al que también importaremos el conocimiento de su música basada en la etnografía y en el folclore tan rico que tenemos. O delegado da Xunta en Ourense destacou o cambio tras a pandemia no formato de concertos, diversificando o que permite esta programación de cámara e tamén un xacobeo que quere amosar a todo o mundo o potencial galego. Nunha programación de Xacobeo que vimos dicindo pois que condicionada pola pandemia 21-22, en o que hubo unha diversificación de actividades. Estábamos acostumbrados aos grandes concertos e en este caso a pandemia nos levou a algo que eu penso que foi un acerto, que é a diversificar sobre todo o territorio e sobre diversos tipos de actuacións musicais. As grandes concertos, que si hai tamén, pero tamén música clásica, como é o concerto que vimos a presentar, concerto un evento tamén de maxia que se vai celebrar con autores galegos e tamén recordando, tamén aquí no Carballiño, o próximo día 11, pois tamén o concerto de Roi Casal dentro tamén desa programación cultural do Xacobeo. Por lo tanto, nos acompaña tamén un dos patrocinadores do Xacobeo importante, CaixaBank Fundación, La Caixa, que eu quero poñer en valor tamén que en esta toda a programación o papel importante da Xunta de Galicia, Turismo de Galicia, pero como non de todos eses patrocinadores que contribúen activamente nesta, eu penso que é un éxito deste Xacobeo 21-22, no que vimos a dar a coñecer todos os potenciais que ten Galicia, a súa gastronomía, a súa música, como non os seus artistas, e tamén patrimonio como este Templo da Veracruz do Carballiño, do que estamos tan orgullosos e que queremos dar a conocer ao mundo inteiro. Por parte dun dos patrocinadores, CaixaBank, quixeron amoxar a súa intención de traballar a prol de Galicia, con iniciativas culturais como esta, patrocinando tanto grandes concertos como eventos deste tipo. Simplemente daros las gracias por poder poner en valor la aportación de la Fundación La Caixa en patrocinio Xacobeo, uno de los mayores que durante los años 21 y 22 ha patrocinado muchos conciertos, jornadas culturales, educativas y siempre apoyando no solo aquellos grandes eventos, sino también la capilaridad para que todo aquel cliente de CaixaBank pueda percibir, y todo gallego en este caso en especial, pueda disfrutar y participar de estas jornadas. Simplemente animaros a asistir y muchas gracias por acompañarnos en este día. No Carballiño, tanto o párroco Jorge Juan Pérez como por parte do Concello o seu tenente alcalde Manuel Dacal quixeron convidar a todos a acudir, destacando ambos o templo como un lugar excepcional para desfrutar da música e facendo ademais mención a esta programación da Festa do Pulpo adicada ao Xacobeo. Queremos agradecer a Xunta de Galicia no Plan Xacobeo 21-22 e tamén a Fundación La Caixa que fixeran posible este concerto e sobre todo a Orquesta de Cámara de Galicia que escollera como primer lugar desta xira de concertos
o noso templo da Veracruz, que nunha vez máis se convirte nun referente de cultura, onde conflúen pois a fe, ca pedra, co arte, expresión neste fermoso templo arquitectónico de Palacios. Invítalos a todos a acompañarnos nesta tarde, que sen duda será unha fermosa velada. Moitas gracias. Agradecer, como non, a Xunta de Galicia, ao Xacobeo, pois que nos traen esta actuación o día 5, como ben dicía o delegado, pois gran templo da Veracruz. Non, nós fixemos un guiño, facemos un guiño enorme, como ben sabedes, coa asignación da internacionalidade ao Xacobeo, no cartel da propia Festa do Pulpo. E, bueno, pois, para que se topen na súa casa. Bueno, pois aparte desto, agradecerlle particularmente ao Xacobeo pois tamén esta actuación, ya que nos trae, como é de Roi Casal, tamén no propio, en este caso ao lado no Concello, na Praza Maior do Concello.